O sarampelo está de volta. Cando criamos que esta enfermidade era cousa do pasado, a baixada nas vacinacións e o aumento da mobilidade provocou o auxe desta xente infeccioso en moitos países. Entre eles, España, que só no ano 2025 reportou preto de 400 casos, o dobre que en 2024 e 28 veces máis que no 2023, cando só se contaxiaran 14 persoas. Por iso a Organización Mundial da Saúde acaba de retirarlle ao noso país o estatus de libre de sarampelo. O sarampelo é un virus extremadamente contagioso con síntomas como a febre alta, a tose, a secreción nasal e a conxuntivite. Eu do sarampión recordo que era incómodo, que picaba moito e que contagiaba, ademais, cando éramos críos. Pero xa casi non me acordo, fai moitos anos xa que foi iso. De feito, o signo máis característico son as manchas brancas na cara interna das fazulas e unha erupción cutánea vermella que comeza na cabeza e se extende por todo o corpo, causando moito picor e gran malestar. Salen unhas ampolliñas rojas e danche moito picor. E aínda que o calendario vacinal galego inclúe inmunización contra o sarampelo, a vacinación infantil non é obrigatoria. De aí que haxa proxenitores que decidan non vacinar os seus fillos, unha tendencia que empeza a ser preocupante. Ahora teño rapaces que non o tuveron, pero debe ser porque están vacunadas, pero sí, o sarampión eu recordo moi mal. Os datos son claros, o 92% das persoas que se infectan actualmente non foron vacinadas ou non completaron a pauta. Por iso o noso país xa traballa na actualización dun plan estratégico co obxectivo de parar a transmisión endémica dun virus que hai unha década se consideraba erradicado. Que isto a min pareceme tremendo, Héctor. De verdade que volve o sarampelo con forza? Volve o sarampelo e volve porque non entendo a sociedade, sinceramente, ou seja, porque parecemos parvos realmente, ou seja, volve o sarampelo unha enfermidade para que temos vacina, para que simplemente poñer a vacina aos nenos, porque realmente son pais, ademais, que eles teñen posta a vacina do sarampelo, pero deciden non poñerlla aos seus fillos. Para que? Para que collan o sarampelo. Ou seja, realmente temos unha resposta para o sarampelo que é a vacina, pero hai unha serie de pais que deciden pois non confiar nas vacinas, nas que sí confiaron os seus pais cando llas puxeron de pequenos, pero que agora deciden non poñela aos seus fillos, parece que para que o collan, non? O que non colleron eles. Realmente non ten ningún sentido, pero estamos con datos moi preocupantes. Datos preocupantes e que alucinante, non? Como esa xeración anterior que tiña menos acceso á información, confiaba máis na ciencia, e agora pois estamos con esta situación. Porque claro, que factores poden propiciar que a día de hoxe nos contaxiemos de sarampelo? Pois mira, realmente temos, cando toda a sociedade se vacina, realmente vacinaste para protexerte a ti e para protexer tamén o resto. É dicir, a vacinación é un acto de solidariedade. Solidariedade e egoísmo, por outra parte. Primeiro, porque te protexes ti, e segundo, porque estás protexendo a todo o teu entorno. Vacino meu contra o sorapelo, pero tamén estou protexendo o resto da xente. Que pasa? Que cando esa vacinación baixa do 95%, é dicir, hai menos do 95% dos nenos vacinados contra o sarampelo, aí empeza a ser preocupante a situación, tanto que no ano 2023, fai nada, tivemos en toda España 11 casos de sarampelo. No ano 2025, case 400 casos de sarampelo. Así que vemos que a situación... A diferencia, vamos, escalada tremenda. E cales son os síntomas do sarampelo, é dicir, de que o collemos? Pois mira, os síntomas do sarampelo van a empezar con unhos síntomas respiratorios que realmente ás veces podense confundir pois cunha gripe ou con outra serie de cousas. Empezamos con eses síntomas pois como con algo de goteo nasal, con algo de tose, con algo... Síntomas que dices, bueno, parece casi que teño aí unha enfermidade respiratoria sin máis, unha gripe ou un catarro. Pero logo aparece o signo característico que son esas manchas por todo o corpo. E hai que diferencialo ben da varicela, porque ás veces varicela, sarampelo... Creo que temos ademais un grafismo onde o podemos ver, porque efectivamente isto era como moi mítico, non? Cando eras cativo e pillabas unha destas dúas, e collía unha ou outra. Que era efectivamente unha doutra, en que se diferencian? Pois mira, a diferencia fundamental témola aí é que son esas manchas no corpo. É dicir, cando temos sarampelo aparecen manchas, pero manchas que realmente non pican, pode picar algo, pero realmente non pican, ou seja, son unhas manchas vermellas por todo o corpo e brancas no interior da boca, é dicir, con neno abra a boca, se ten manchas brancas por dentro e vermellas por fora, vai ser seguramente sarampelo, se ten o resto de síntomas tamén. E no caso da varicela, sin embargo, esas manchas son distintas porque aparecen como unhas ampoliñas con líquido dentro, ese líquido contaxia moito, entón aí se aparecen esas ampoliñas con líquido e que pican, falamos da varicela.
Ajá, esas son as dúas diferencias. Héctor, cando deberíamos vacinarnos, non? Tanto do sarampelo como da varicela, en realidade. Onde está no calendario este vacinal? Pois mira, os nenos teñen a protección, esta que teño aquí, a vacina do sarampelo, que se pon realmente o primeiro ano, é dicir, cando cumpren 12 meses, ponchelle a famosa vacina da triple vírica, que, bueno, pois realmente está incluída a vacina tamén do sarampelo. Ponse o ano e logo ponse a segunda dosis os 3-4 anos. Cal é o problema? Que sí, a primeira dosis realmente aínda se pon bastante. É unha vacina, perdona, que cubre a seguridade social. Sí, totalmente. Está incluída dentro do calendario vacinal do neno, vas ao centro de saúde, é totalmente de balde, ponse esta vacina, que mira si é segura, que levámola poñendo dende o ano 78 e síguese poñendo e sen ningún problema con total seguridade. Por eso digo que os pais dos nenos teñen a posta, pero os nenos é o que deciden non poñerlla. A primeira dose aínda a poñen, a segunda sí que xa baixa moito a xente que leva a poñer esa segunda dosis. E claro, cunha dosis de sarampelo solo non estamos cobertos. Claro, é un pouco o que atribuías ti antes, Héctor, a desconfianza igual da vacina ou a desidia, non, dos pais. Claro, é que o 70% deses casi 400 casos que decíamos ao principio, o 70% era de nenos que estaban sin vacinar. Nenos que estaban sin vacinar, ou ben porque nos seus países de orixe esa vacina non se pon e cando chegan a España tampouco o levan a poñer, ou ben porque hai esa desconfianza de cara ás vacinas de non vou vacinar o neno porque parece que causan non sei que. Claro, se buscas en internet e buscas desinformación sobre as vacinas, podes atopar calqueira tontería. Héctor, o sarampelo pode complicarse? Pode. De feito, 3 de cada 10 nenos, porque sí é certo que a maior parte dos nenos o sarampelo, bueno, pois son uns días que está maliño, con algo de febre, as manchas e sen máis. Pero en 3 de cada 10 nenos o sarampelo complícase. Complícase con que? Pois desde unha otite ata unhas diarreas, ata unha neumonía, ata ollo, incluso a morte do neno. O sea, que realmente é unha enfermidade totalmente prevenible, que podemos prevenir simplemente con isto que teño aquí na man, cunha vacina, que o gallá en moitos países tiveran estas vacinas que están desexando poñer os nenos e nos que as temos o acceso é totalmente de balde, pois hai xente que decide non poñerllas e non confiar nelas. Pois máis claro auga, están escoitando aquí ao noso Héctor Castiñeira, xa saben, mensaxe, pois nos están vendo a vos e a boas, pros netiños, pais nais, vacinen de sarampelo, que volve con forza. Grazas, querido Héctor, sempre.